xa fixo o noso director, o noso excelso director, agradecer a todos os presentes pola súa asistencia, agradecer de xeito especial a presencia de Xesús Mato, o noso director emérito, de Luis Castilleira, o mestre de música da Catedral de Lugo, como foi o seu tío, o noso fundador, José Castilleira Pardo. E aquí non é que funcione a lei da oferta e da demanda como no mundo de fora, pero verdadeiramente, se alguén quere escutar algo máis, con un aplauso seguro, seguro.
estupendo.